despois de 60 anos, máis de 60 anos desaparecido, a Carballá de Famelga, na parroquia de Augas Santas en Pontevedra, bueno, isto é concello de Cerdedo Cotobade, volve a encherse de entroido. Falaremos detiramente deste entroido e a min solamente me cabe dar os meus parabéns a xentes de Augas Santas que recuperaron este entroido e ademais creo que a recuperación é moi digna, é tal cual que os mismos persoeiros que había fai 60 anos e bueno, pois a veres que vida e que alegría temos hoxe na Carballá de Famelga e daqui van partir a recorrer todos os lugares desta parroquia, o sea, que a troula vai ser de horas e horas e horas. Ahora, despois de xantar e de tomar algo, pois isto xa se ve como se está pondo de animado. Veña, deixo-vos. Como veredes, aquí teñen o transporte rural, os chimpíns, para ir de aldea a aldea da parroquia, non? Ainda así, tardará unhas cuantas horas, pero coido que notase que non faltan ganas.